Carlos, queres lembrar con nos momentos entrañables? Pois sí, de verdad que me apetece moito. No sé si me vas a creer lo que te voy a decir, pero hoy es... Estamos vendo a Marifé de Triana con Ana, Dios mío, a súa ídola de toda a vida. O sea, facían galas en Barcelona, bolos, que ali se decían bolos, e cando iba con Marifé de Triana decía isto, tería que pagar por cantar con Marifé, sí. Déixame primeiro, non lle vou tocar a ele, voulle tocar só o micro, con permiso. A ver, gustáballe mandar. E mandaba ben, ademais, eu era un mandado. Estou de novo con todos vostedes, intentando entrar nos seus fogares cada Está tarde. guapísima, non? Ese día recordo falar con ela, non? Decir, Carlos, isto é o meu, isto é o que quero. Sentirse unha reina, unha diosa, de verdad. Nunca pude pensar, queridinho, que ti me agardas. Ay, Dios, hai que ver, que sorte tiven na vida, que sorte, o sea, que muller maravillosa, de verdad, síntome tan afortunado. Tivemos moitos anos de amor, pero foron maravillosos. E que me dedicara esta canción tan linda, non? Gracias pola canción, de verdad. Como recordas aqueles 2 anos de grabacións de toda unha vida? Foi unha lotería porque daquela eu estaba tan nervioso e preocupado por todo, pero hoxe en día que vexo esas actuacións, vexo como é capaz de comunicar, alucino con ela. Aí empezou todo, claro. Facía os guións con ela, traballaba para ela. Grazas ao éxito de toda unha vida, tivo o seu propio programa diario. Foi importante para ela? Moi importante. Pensaba máis na televisión que en ningunha outra cousa. E, ademais, como era tan querida, tiña tan boas audiencias, era un luxo. As cámaras a querían. Carlos, ti viviches o propio luto e tamén o luto de Galicia. Pois si, os loitos duran o que duran, ás veces 6 meses, ás veces 1 ano, pero eu que pasei 10 anos chorando por ela, e a partir de hai 5 anos, pois empecé a vivir. Que é o que máis botas de menos de Ana? Os seus picos.